A Deputación da Coruña destinará preto dos 10 millóns de euros ao Plan Único nos concellos do Barbanza e Muros Noia este ano 2018. No último pleno do organismo provincial aprobábase por unanimidade de todos os grupos políticos un expediente de modificación de créditos que incorpora 16 millóns de euros máis os 76 millóns de euros de orzamento inicial do Postplus para este ano, chegando así aos 92 millóns de euros en 2018 para toda a provincia. O Goberno provincial cumpre así o seu compromiso de destinar os remanentes a ampliar o orzamento do Plan Único, facendo que os concellos coruñeses reciban da Deputación non só máis fondos que o ano pasado, senón tamén o maior investimento provincial dos últimos anos e o maior investimento por concello das 4 provincias galegas. Ribeira será o municipio da zona que máis fondos reciba, 1,7 millóns, seguida de Boiro con 1,4 e Portodosón con 1 millón de euros. O resto dos concellos da comarca flutuarán en cifras entre os 991.000 euros de Noia e os 759 de Lousame, o municipio que recibirá menos. A maior parte deste investimento será empregado polos concellos para a execución de diversas obras de construcción ou mellora de infraestructuras públicas, así como tamén para costear servizos públicos básicos, como é o caso do alumeado, o mantemento de viais ou a recollida de lixo. Aínda así, outra parte servirá para que os concellos amorticen tamén a súa débeda coas entidades bancarias.